Os afeccionados ao voleibol terán unha cita esta vindeira fin de semana en Boiro, coa disputa da final da Copa Galicia de Voleibol en categoría masculina. O torneo presentado esta mañá no Concello reunirá o sábado no pabillón municipal da Cachada os 4 mellores equipos galegos que se enfrontarán polo título: o Intasa San Sadurniño, o Arena MB, o Voleibol Dumbría e o equipo local, o Rotogal Boiro. A primeira semifinal será ás 10 da mañán, que será o Intasa Sadurniño contra o noso Rotogal Boiro. Ás 12 será a segunda semifinal, que disputarán o Arenal MB contra o Voleibol Dumbría. Terceira e cuarto puesto ás 5 da tarde. E a gran final, que esperemos que, repito, este o noso Boiro, será ás 7 da tarde. Ás 7 da tarde será a gran final. Moita sorte para todos. Esta Copa Galicia, cada unha delas disfrutámolas e competimos como se nos fora a vida nelo. O que vamos a intentar é que, xa que estemos a sorte de disputala na nosa casa, que quede aquí neste concello. Aquí, afortunadamente, a igualdade é maior e señal desa calidad que vos digo. O ano pasado, sin ir máis lonxe, o equipo que estaba en Superliga 1, que era o San Sadurniño, caeu na final frente a Dumbría, que está en Superliga 2. Co cal, aquí as sorpresas están á orde do día, o que fai esta unha competición moi aberta, moi dinámica e, como non, moi bonita de ver. Dende o Concello destacaron a importancia desta cita e o feito de poder acoller un evento do máximo nivel competitivo.